Bo día, amigas e amigos, grazas. Dise pouco grazas e dise pouco perdón. Eu de momento vou dicir moitas veces grazas, xa veremos ao final se tamén teño que dicir moitas veces perdón. Grazas porque por primeira vez podo dicir amigas e amigos dende un balcón e dicilo literalmente. Grazas porque hai 20 anos era eu o que pechaba as festas e apagaba as luces e hoxe teño que abrir unha, a máis importante de todas, acender os focos e todo isto por primeira vez vestido. Grazas, señor alcalde, grazas, señoras e señores membros da corporación, miñas veciñas e meus veciños todos. Eu sempre digo que só se pode presumir do que un fai, non de onde un nace, xa que iso é cuestión de sorte, e aquí estou, nervioso como un pobre patriota, porque de todas as sortes que eu tiven na miña vida, e non foron poucas, a maior de todas foi vir nacer na familia na que nacín, e vir criarme na terra na que me criei, querer a muller que quero. Por todo iso, moitas grazas, moi compracido, moi emocionado, eternamente honrado. Hei de dicir, antes de continuar, que tamén estou moi ledo de estar neste balcón tan alto e non ser inglés. De momento, aos galegos nos balcóns cheganos con mirar o chan, non fai falla tirarse para probalo cos dentes, non? Pero así foi precisamente como eu coñecín Pontevedra, de cabeza. Metéronme con 5 anos nesta cidade polo garaxe, como se fose a Audiencia Nacional. Cheguei novo a un edificio novo, subín polo ascensor á miña casa e a primeira vez que baixei á rúa, vivimos nun primeiro, fíxeno polas escaleiras para ir á escola o primeiro día. Non sei se foron os nervios ou se foi a torpeza ou unha mistura explosiva das dúas cousas, pero tropecei no segundo escalón e fun a rolos para baixo meténdome un trompazo de escándalo. Mateime. Entón levantei a cabeza, entre berros e vaguas, eu era un rapaz, e atopei a un veciño, un señor maior, que me miraba espantado, e díxome moi serio: podes explicarme que forma é esa de bajar as escaleras? Esa era a miña Pontevedra, a Pontevedra que coñecín entón, e que xa non me abandonou nunca. Desde entón baixo sempre igual as escaleiras, entro igual a todas partes, porque ao minuto de chegar aquí decateime de que isto non era unha cidade, isto era unha escola. A escola Pontevedra, dinme cando vou por aí. A escola que che ensina a facer o que che dá a gana, sen facer dano aos demais, e chamalo estilo. A escola duns códigos que moitos aprendimos no barrio de Campolongo. Se che prestan, devolves. Se vas dicir algo, procura que sexan palabras doces, por xa has tes que tragar. Saúda sempre cando subas as escaleiras para que te saúden cando as baixes. Esa persoalmente, para min un lema de vida cando as cousas se poñen feas, esta frase que lle roubo a Ernesto Sevilla: nunca podréis conmigo porque soy idiota. Como vos me prestades, eu devolvo. E devolvo co único que sei facer cando teño que escribir. Facer da miña cidade de Pontevedra a medida de todas as cousas, que é o mesmo que facelo da miña vida. Sen patrioterismos, sen pensar que estou na mellor cidade do mundo. Sen dicir que o que pasa aquí non pasa en ningures. E sen dicir que como aquí en ningún sitio. Oia, pois mire, depende. Esas cousas sempre dependen, pero hai moitas cousas que non dependen. Eu vou contar as miñas. Isto non vai ser un paseo turístico no que eu lles diga a Pontevedra que bonita eres, nin as súas prazas, monumentos e grandes persoeiros, porque eu imagino que aquí abaixo ninguén descoñeceo. Non hai ninguén que non sepa xa estas cousas. Isto é un conto importante para min e pode que sexa importante tamén para algún outro. Aos poucos días de chegar, eu ao Colexio Público Campolongo, todos os rapaces do meu curso ían no recreo ao edificio do parvulario, porque por ali dicíase que había un buraco
polo que saía de cando en cando unha man vermella. Eu fun varias veces ali e nunca mirei, pero eu cría naquela man porque estaba disposto a creer nesta cidade calquera cousa. E creo que aí empezou o principio da masia, o principio tamén da ingenuidade. Con ese espírito, aos poucos días, inventei unha identidade imaginaria. Eu era novo nesta cidade, non coñecía a ninguén. Tiña que ter un amigo imaginario, alguén que sobrevivise en Pontevedra se eu non era capaz, xa que non era capaz nin de baixar ben as escaleiras. Ese rapaz acompañoume sempre, creceu conmigo, mirou as mesmas cousas que a min, coñeceu as mesmas persoas que a min. Todo o que eu non podía conseguir, el facía o de contado. Crecín sendo un superhéroe que salvaba vidas e salvaba a cidade de infinitos malos. Crecín sendo o mellor tenista do mundo. Crecín sendo o mellor ciclista do mundo. Quixen ser o mellor futbolista do mundo. Pero para ser todo iso había que facer moito exercicio. Había que correr moitísimo. Así que puxen a este rapaz imaginario a facer o todo, a adestrar, mentras eu adicábame ao que mellor se me dá, que é miralo todo. Dicía sempre miña nai cando eu dicía que deixase de traballar. E que fago? Miro para ti? Bueno, pois sí, eu miro para ela. Podía estar horas mirando para ela sen facer outra cousa. Xa tiña outro traballando para ser o mellor do mundo. Así que a miña profesión era ser ese pontevedrés lento que anda por aí tomando nota de todo, escribindo de todo, enamorándose de todo. E aprendín a primeira lección que tomei nesta cidade. Non hai que ser nada do mundo, hai que ser algo da casa. Pero aos rapaces... Gracias. Como os rapaces os pérdenos a imaginación, esa é unha das fortunas que temos de nenos, eu pasaba a semana aquí en Pontevedra vivindo e marchaba a fin de semana en Sanxenxo. E ali, na fin de semana en Sanxenxo, eu botaba por fora. Faláballe aos meus amigos da vida que non tiña. Faláballe das aventuras con amigos imaginarios que aínda non coñecera. Das cousas incribles que aínda non me pasaban nesta cidade. Das rapazas que me gustaban e que aínda non tivera a oportunidade de coñecer. Das rapazas cos que saía xa de maior e non existían. Eu en realidade estaba case sempre metido na casa, un piso en Rosalía de Castro, entón Salvador Moreno, pero lembro que cada verres faláballe aos meus amigos de Sanxenxo de prazas como esta, sen ter estado aquí. Prazas como a de Verdura ou da Leña, sen saber que existían porque eu aínda non as coñecía. Eu de neno inventei Pontevedra antes de coñecela. Eu visualicei esta cidade cando era un neno que tiña que deixarme levar pola fe antes que polos feitos. Todo o mundo que está aquí coñece os amores de verán. Unha rapaza ou un rapaz chegaba a clase ao instituto e falaba dos seus amores de verán. Nenos e nenos que moitas veces só existían na súa imaginación. Pero ti tampouco ías ir ao pobo a comprobar se o teu amigo dicía a verdade. Cando chegaba setembro eu falaba deses amores de verán. Preguntábame se non habería un mundo paralelo no que existisen as persoas que inventamos para facer a nosa vida máis levadeira, para facernos desde outro mundo este mundo máis fácil. Ben, un día atopei ese lugar, un día atopei ese mundo e coñecín a toda esa xente que non existía e que facíame a vida moito máis agradable. Atopeinas a todas, atopeinos a todos. Un día xa maior descubrín que era verdade, que aqueles amigos imaginarios e as súas aventuras, que aquelas prazas e aquelas rúas, que ata aquel xornal no que eu soñaba escribir con 14 anos, o Diario de Pontevedra, existía tamén. Por existir ata existía alguén chamado Belén López, con iso sí que non contaba. Eu cría que xente así xa se extinguira. Existían as fontes das Palmeiras e de San Francisco. Existían esas fontes nas que eu contaba que me tiraban ao acabar o curso, cando non me tiraba ninguén. Existía Mourente a Caíra onde xogar o tenis. Existía a rapaza que máis me gustaba aos 15 anos e saíu conmigo. Existía ata aquel señor maior, culto, que estivo en París, escribiu, editou poesía e de vello tiña pelazo. Esa personaxe literaria que eu pensei que eu arrancara dos libros para tela na imaginación existía e fun a ver co seu sobriño Gerardo ao seu hospital de Madrid cando morría e escribín del: había perdido kilos, seguía siendo hermoso y seguía teniendo el brillo de los hombres de talento
que se llevan consigo una parte de la historia, la que ocurrió y la que se dedicaron a inventar. Decidí en ese momento que mi aspiración en la vida sería que mis amigos me mirasen como nosotros mirábamos a Sabino Torres y que siempre le recordaría muriendo con la misma elegancia, con la misma cultura y con la misma belleza con la que vivió. Existía ese home, existía o primeiro de todos os homes, para min o primeiro habitante de Pontevedra, Anxo Iglesias Zaldívar, cando non coñecía ninguén no colexio. O primeiro día preguntoume se quería correr con el, tiñamos 6 anos. Hoxe, os nosos fillos teñen 6 anos e corren xuntos. Existía Manolo Moldes para pintar Pontevedra, Rafa Cerezuela para subir a primeira división e María Victoria Moreno para escribir Pontevedra. Somos o que somos, porque os que morreron tamén o foron. Esa cidade que eu imaginara fíxose realidade, podía tocala. Ese era o soño pontevedrés, esa era a escola Pontevedra, que cada un inventase o seu futuro e que a cidade conspirase ás súas costas para facelo realidade. Uns poucos amigos, algún paseo polo mar, hai poucas cousas menos caras que o amor. Unha pausa, un momento, perdónenme. Querida Carmen, querido Anxo, se estades por aquí, non hai mellor día para casar que hoxe. Que o alcalde despois diga o que queira. Eu, como pregonero vuestro que soy, declaro vos marido e muller. Podes besar a noiva. Se non está contigo, podes besar o que teñas al lado. Ben, eu non sei se isto pasa en máis sitios, pero eu, cando despertei o mundo, foi como se de repente todo empezase a levitar, tal e como imaginara Torrente Ballester. Escribín de todas e de todos, querida familia Bóveda, querida Amalia, e ese mundo levantouse ao mesmo tempo que nos levantamos nós, pontevedreses a tempo completo, e non pontevedreses novos ou pontevedreses de adopción. Porque esa categoría aquí non existe, é pontevedrés quen quere selo. E deixenme que diga algo, nestes tempos nos que tantos carnés se lle piden aos visitantes en tantos sitios, é unha felicidade saber que en Pontevedra a igualdade non é unha palabra baleira nin baleirada, con camiño por recorrer, pero con camiño tamén percorrido. Entón, eu ás veces penso o que fixo esta cidade por min, que eu soñei na antes e o soño fíxose realidade ante os meus ollos. Ás veces penso que sería de min se non creera que existe a imaginación antes que a realidade. E como me educaron eses profesores de ensino público e como me operaron e coidaron esas doutoras da sanidade pública. O que é vivir en comunidade, o que é cuidar uns dos outros, o que significa compartir un pasado, compartir unhas rúas, estar pendentes de todos. Orgullo de Pontevedra, sí, pero carallo os pontevedreses. Que sería de Pontevedra sen eles? Remato onde empecéi. Cando me chamaron para dar o pregón, fun correndo a escribir unhas liñas porque tiña de repente un recordo moi novo. No ano 2001 fun a Brión, preto de Santiago, a entrevistar a Víctor Freixanes, que foi o que dou o pregón aquel ano. Botamos toda a mañá falando. El contaba e contaba case ata as vaguas a vida de cando era neno, os amigos de entón, o que significaba Pontevedra para el. Eu volvín ao xornal, conducindo, mentras pensaba que, carai, non había maior orgullo que aquel. Ser o cantor da cidade da tua vida nas súas festas máis grandes. Eu tiña entón 23 anos. Eu tiña entón moitas ambicións. Eu tiña entón o soño de moitas glorias, pero non podía naquel momento nin soñar coa máis grande de todas,
que te queiran na casa, que te queiran os teus, emocionado e feliz, miña Pontevedra, sempre namorado de ti. Eu xa sei que Pontevedra é boa vila e dá de beber a quen pasa, pero hoxe é festa, hoxe non, hoxe ímolo beber todos nós. Moitas grazas.